O alcalde de Noia mantiña a pasada semana unha xuntanza con representantes do Sindicato Unificado de Policía para abordar a viabilidade de contar con servizos adscritos á Policía Nacional. En concreto, o Concello solicitará ao Ministerio do Interior unha unidade para a renovación do DNI e outros trámites relacionados con estranxeiría. Dende o Concello están a realizar tamén as xestións pertinentes ante a Xunta para contar en determinados momentos cunha unidade da Policía Autonómica. Posibilitaría pois a renovación do DNI electrónico, se posibilitaría a tramitación e renovación do DNI, tamén determinados servicios de estranxería e que, o demais, eso suporía pois contar en determinados momentos ca presencia da policía adscrita da policía autonómica, digamos, e tamén ter presencia na localidade en determinados momentos da Policía Nacional, tendo en conta que é necesario reforzar, por unha banda, ofrecerlle uns servicios de proximidade aos veciños de tal maneira que non teñan que desplazarse á Comisaría de Santiago ou a de Ribeira ou a outras localidades para facer esa renovación, e por outra banda, pois a presencia deses axentes tamén ten un efecto disuasorio, un efecto informativo para aqueles usuarios que o precisen. Por outra banda, tamén se abordou a posibilidade de trasladar o arquivo dos xulgados, que actualmente están en proceso de rehabilitación, para dotar de máis espazo e maior operatividade á sede xudicial. Que a parte desas melloras no edificio se habilitasen unhas dependencias por parte do Concello que poñeríamos a disposición da Policía Nacional para poder levar a cabo esa actividade en unha situación de proximidade ás dependencias municipais e ao mesmo tempo analizar tamén a posibilidade futura da construción de un novo edificio para a sede xudicial e que en ese edificio pois poderan ir tamén determinadas dependencias vinculadas ao futurible servicio de Policía Nacional e demais que podría xestionarse na localidade.